Bueno, bons días a todos. Para min é un placer estar aquí e quero agradecer a organización que por segunda vez me invite a estas conferencias e que aceptase un pouco a tolada de conferencia que vos vou presentar agora. Nesta que creo que falo no nome do noso grupo de investigación universitario, que casi consideramos un pouco a nosa casa pola colaboración que levamos mantendo xa nos últimos anos. Supoño que todos coñecemos o Dolmen de Axeitos. Probablemente é un dos monumentos, é o monumento megalítico máis representativo de Galicia, o máis fotografiado, o que aparece en casi todas as publicacións. E isto se debe a moitas razóns, fundamentalmente a súa situación. É verdad que nunha zona tan próxima a praias, con fácil acceso, o feito de que fose comprado pola Diputación da Coruña no seu día e que actuase sobre el para permitir un acceso ata o mesmo, ten axudado a difundilo. O que igual moitos non saben é que a pesar de que está, xa me olvidaba, é utilizado, en publicacións, en esculturas, é prácticamente o símbolo do Concello de Ribeira, símbolo dun premio, incluso hai quen di que inspirou o símbolo da editorial LAR, vagamente. O que pasa é que esta fotografía, que probablemente é a máis coñecida do Dolmen e a que se repite hasta a saciedade en casi todas as publicacións, é probablemente a menos representativa do monumento, porque aquí se nos está ocultando o que é. Aquí estamos vendo pola parte de atrás. Realmente o Axeitos é un dolmen de corredor e esta é probablemente unha das imaxes máis representativas, ou mesmo esta, que a verdade me parece que bastante máis reflexa mellor a idea do monumento, que é unha cámara poligonal con un corredor diante. Pero que tampouco sabe moita xente. Supoño que moitos saberedes, os que estades aquí, o monumento ten sufrido moitísimas alteracións ao longo do tempo, desde que se construiu, sabe Dios cando, probablemente entre o 4000 e o 3600 antes de Cristo. A actualidade é verdad que ten sufrido unha serie de alteracións que foron transformando ata deixalo no que hoxe é. A verdad que non temos moita información sobre el, quitando algunhas publicacións que se limitaron prácticamente a reflexar o seu estado no momento da localización, unha serie de fotografías antigas, pero realmente no seu contorno casi non se realizaron intervencións, non sendo unha que cando se fixo o actual recinto desde a Diputación da Coruña, daquela eu traballaba na Diputación da Coruña, fixemos unha serie de sondaxes no seu contorno para na zona onde se iba a facer o cierre, e pouco máis, unha serie de achados casuais que vos vou ir comentando, pero realmente non temos moita máis información. E o que si temos é enquisas orais que se puderon realizar entre os veciños e algúns textos históricos. E a partir desto que vos vou intentar facer unha reconstrucción de como ten evoluído o monumento. Tedes aquí a planta do monumento e as seccións do estado actual. Supoño que casi todos que estades aquí sabedes que os dolmenes de corredor, como este de Axeito, realmente forman parte dun fenómeno moito máis amplo, que é o fenómeno tumular do noroeste, donde o elemento unificador é o túmulo, estos montículos artificiais de terra, baixos que se agacha unha variedade de formas tumulares variadísimas, das que os dolmenes de corredor son probablemente as máis senlleiras, as máis representativas, porque son as máis voluminosas ou as máis espectaculares, pero que non son as únicas. Realmente non temos moi pouca información sobre Axeitos, pero sí que vos vou apuntar unha serie de posibilidades que non están constatadas porque nunca se fixeron excavacións arqueolóxicas, pero que creo que poden andar cerca do que puido ser o monumento. É posible, solo posible, porque xa temos varios casos no noroeste peninsular, como en Dombate, en un forno dos Moros en Ortigueira e outro monumento portugués, que antes do Dolmen de Axeitos existise un pequeno monumento non situado exactamente no mesmo sitio, un monumento, un túmulo máis pequeno de uns 10 metros de diámetro con unha cámara pequena. Non teño ningún dato para probarlo, excepto que sobre a superficie do túmulo, na actualidade, se aprecia esta pequena lousa duns 40-50 centímetros de ancho que está espetada no terreo. Aquí tedes a súa relación co monumento. E é posible que, igual que pasaba en Dombate, donde tamén aparecía unha lousa sobre a superficie, igual forme parte desa eventual primeira cámara. E é posible daquela que, igual que pasaba en Dombate, estos son os gráficos da reconstrucción de Dombate,
evolución de Dombate, que antes do dolmen de construirse o dolmen do corredor existise unha pequena cámara poligonal ou non, ou polo menos un túmulo anterior. Cara entre o 4000, bueno, probablemente 3900, 3600 para ser máis precisos, antes de Cristo, se construiu o actual dolmen de corredor. O dolmen de corredor que non se correspondería, ou se correspondería moi pouco ao que hoxe vemos en realidade. O interior da cámara actualmente pode ser unha persoa de 1,80 m pode permanecer de pé no interior da cámara, pero o pavimento original onde se realizarían as deposicións funerarias, bueno, non o comentei, pero supoño que todos sabedes que os dólmenes son sepulcros máis ou menos colectivos onde se facían enterramentos continuados da poboación. Pois, como vos dicía, o pavimento da cámara, segundo estimacións que ten feito Fernando Carrera, polo menos estarían 1,20 m de profundidade con respecto a cota actual, es dicir, teríamos a lousa de cuberta a 3 metros de altura. E isto crearía un espacio moitísimo máis amplo, porque tedes que pensar que as lousas levan unha inclinación bastante forte e moito máis alto, co cal a imaxe sería moito máis espectacular. Arquitectónicamente, o corredor, esas lousas pequeniñas que se sitúan diante, que formarían un pequeno corredor, un pasillo, a fin de contas, estarían cuberta, como vedes neste monumento, Anta Grande de Zambuxeiro, probablemente un dos monumentos máis espectaculares de toda a Península Ibérica. E mesmo é posible, ainda que en Galicia non temos constancia de que isto pase en ningún monumento, en Portugal hai varios casos que a altura entre o corredor e a tapa da cámara se tapase con unha lousa, igual que tendes exposto aquí. Bueno, aquí tedes outro exemplo tamén portugués, onde o corredor ten cuberta e tamén hai unha lousa tapando ese oco que diferenciaría a altura entre o corredor e a cámara. O interior, contra o que vemos na actualidade, que son esas pedras rudas que casi parece que están creando un ambiente cavernícola, como algo moi natural, sería todo o contrario, sería un espacio completamente antropizado, recuberto de pinturas. Tedes aquí o caso de Dombate. En Dombate só se conservaban as pinturas na zona onde había sedimentos, na parte inferior, pero sabemos que as pinturas se extendían prácticamente en toda a extensión da cámara, como vedes aquí neste monumento de Antelas, tamén en Portugal, que probablemente é unha das pinturas máis espectaculares tamén que coñecemos. E isto, en Dombate, para o caso de Axeitos, sabémolo prácticamente seguro, porque esta pequena mancha vermella é a única mancha de pintura que se conserva actualmente no corredor. Probablemente se os cavamos vai pasar como en Dombate, donde aparecerán restos de pintura tamén. Unha mancha, como vedes, de casi 1 centímetro de pintura vermella sobre un revoco blanco, e que se conserva aparte a bastante altura da cámara, casi 1,50 m, 1,60 m. É dicir que, como vos dicía, a cámara estaría completamente recuberta de pintura. Contra o que se ve na actualidade, porque nos realmente chegamos hasta o dolmen paseando e non vemos que exista un túmulo, ainda que sí que está aí, pero tapado. O monumento estaría rodeado dun montículo artificial de terra e pedras, con coiraza, similar a este, onde vedes aquí as tapas das cubertas de isto é Arca da Piosa. E o seu aspecto original podría ser algo parecido a isto, que é a reconstrucción que se ten feito da Mamo do Rei en Marín, ainda que moi probablemente por a xeito de soleira do monumento ou como forma de acceso tería unha fileira de idoliños, como pasaba en Dombate, unha especie, os cantos rodados con unha serie de muescas que lle dan unha vaga forma antropomórfica, dos que na actualidade xa temos localizado os dos en superficie e bastante bueno, eso, removidos probablemente da súa posición original, pero os dous por diante da cámara, polo cal pensamos que posiblemente haxa algunha estrutura deste tipo. E pouco máis sabemos de Axeitos. Non sabemos en que momento se pecha, ou deixa de utilizarse, si fose como o que sabemos ata agora dos poucos dólmenes de corredor que se teñen escavado no noroeste e dos que temos datacións científicas. Aproximadamente probablemente sería clausurado definitivamente entre o 3200 e 2800 a.C. Probablemente
foi reutilizado apenas 500 anos despois, entre o 2500 e 2200, pola xente campaniforme. Prácticamente todos os dolmens de corredor que se teñen excavado, creo que o 98 ou 99% teñen cerámicas campaniformes, co cal isto é moi probable. É posible incluso que o millor nos primeiros séculos da Idade do Bronce, entre o 2000 e 1700, teña habido algunha reocupación, estas xa son menos frecuentes, e a partir deste momento o monumento desaparece, e desaparece prácticamente, para nós, desaparece ata o século XIX. Hai quen di que a primeira persoa que fai referencia ao monumento é o Fray Martiño Sarmiento, que na súa viaxe en Galicia en 1754 pasou por toda esta zona, pero a verdade é que é unha referencia bibliográfica que se vai traspasando duns aos outros, pero que se vas realmente os textos de Martiño Sarmiento, non digo que non o vise, digo que non temos constancia real. Realmente o único que di Sarmiento é, falando precisamente desta zona de Bealo y Cespón, vi muchas mamos a la derecha e a izquierda e en las faldas de los montes, e vi que había muchísimas en Oleiros. Oleiros é a parroquia na que está o dolmen de Axeitos. Realmente, probablemente o veu, pero non temos constancia, igual entre a súa moitísima documentación ainda inédita, igual sí que aparece algún texto onde sí que fale del, pero bueno, no que hai publicado, polo menos, non hai constancia de que vixe o monumento. E daquela, o monumento non aparece para a historia hasta Manuel Murguía, que na súa Historia de Galicia fai unha primeira descripción. Tedes por aí o texto, e nos fala xa de que o monumento está en terreno de Labradío. Conto que vemos agora, que, sobre todo os que o coñecimos hai uns anos, onde estaba metido nun bosque de eucaliptos e carballos, o terreo daquela estaba en terreo de Labradío. E, fai unha descripción un pouco extraña, porque di que o monumento só está formado por 3 lousas, porque considera que as máis baixas non forman parte exactamente do monumento. Pero, esta é a primeira descripción que temos del. O que moitos non saben, realmente eu tampouco sabía, debo recoñecelo, é que Manuel Murguía non fixe un estudio de campo por toda Galicia recorréndose e vendo todos os monumentos, sino que se baseaba en informacións que recibía epistolarmente por unha serie de xentes, eruditos que coñecían por todo o país, e para o caso deste dolmen, e, en xeral para varias zonas do Salnés e da Barbanza, o seu informador era don Ramón del Valle Bermúdez, que é o pai de Ramón María del Valle Inclán. Político, republicano, más o menos, escritor, director de periódicos, e pola recente publicación das cartas que recibiu Manuel Murguía, sabemos que Ramón del Valle descubriu, entre comillas, porque o dolmen sempre estuvo aí, o 30 de agosto de 1866. Na súa carta, fechada o 7 de setembro, nos di que he tenido el gusto de hallar el día 30 del último un dolmen perfectamente conservado, e prácticamente nos dá a mesma descripción que despois vai publicar Manuel Murguía, polo cal hasta é posible que Murguía nunca na súa vida vise o monumento, porque a transcripción é prácticamente literal. Nos comenta que é unha heredad, que está en terreo de Labradío, e nos dá un dato curioso que a mí, a verdade, me chamou muitísima atención, e é para que estaba sendo usado o monumento nese momento. Unha carta datada varios días despois, onde di que volve a visitar o monumento, di que probablemente acabará por desaparecer, se non fose polo uso que fai del o paisano de turno, que é para secar millo, fabas e outros froitos, e para meter dentro o esterco. A verdade, algo curioso é que, supoño que se algún día se escava o monumento, nos deberíamos plantexar moitas cousas con respecto ao seu interior, sobre todo a hora de datar carbóns procedentes del. Que pasa desde que o monumento dixe de ser usado en épocas prehistóricas hasta este momento en que aparece en terreo de Labradío? Como vos dicía, por enquisas orais, por documentación do estado actual no momento en que fixemos a actuación sabemos máis ou menos o que pasou, e é que realmente Axeitos está emplazado nunha zona de terrazas de cultivo que transformaron por completo o seu contorno. De feito, estas líneas de aquí vos están marcando, todo isto é un aterrazamento antigo. Aquí existía un muro de delimitación de fincas coincidindo coa terraza, e a construción deste aterrazamento eliminou
toda esta parte do túmulo, polo menos o rebaixou considerablemente nesta zona onde se localizaron os dous idoliños, onde estaría eventualmente no seu día esa fileira que demarcaría o límite do monumento á entrada. De todo isto ainda hai constancia. Aquí tedes a terraza, está aquí moi clarita. Cando volvades polo monumento o veredes perfectamente un aterrazamento de uns 50-60 centímetros de altura, donde hai claramente, todas estas pedras non forman parte en todo o monumento seguramente, sino forman parte dese valo de finca que corría paralelo ao aterrazamento. Logo lo comentarei seguramente de novo, pero o cierre de finca viña por aquí, e esta pedra do corredor estaba inserto nese peche de finca. Por iso nas representacións antigas hasta unha planta do dolmen de 1980, esta lousa non aparece porque estaba debaixo dese peche de finca. O peche viría por aquí, iría por aquí, rodearía a cámara e a partir da lousa de cabeceira, da lousa central, iría perpendicular ao monumento e esta línea de pedras que vemos aquí. O monumento, como vedes, se transformou moitísimo por mortocultivo, ten sufrido unhas alteracións relativamente importantes, ou bastante importantes, ainda que non é a arquitectura megalítica senso estricto, si o que é o túmulo. Ainda que a arquitectura megalítica tamén sufriu, como desapareceu como mínimo unha das lousas do corredor que formarían o corredor das lousas laterais, desapareceron as lousas de cubertas e esa eventual lousa que taparía este oco, se que algún día existiu, como en algúns monumentos de corredor. Tamén foi sometido a actividade dos canteiros, a esta lousa faltalle un trozo, como vedes aquí. E, bueno, non é un monumento tan ben conservado como pensamos unha vez que analizamos. A seguinte información que temos de Dombate é de 1923. Esta fotografía na que vemos o fillo de Ramón del Valle, a Valle Inclán, e no dorso da fotografía figura Tertulia de la Puebla en visita al Dolmen de Oleiros, otoño de 1923, fotografía de Ramón Gasset Neira. Bueno, aquí vou buscar un segundiño. Bueno, no diario da Xanneira temos, sabemos quen realizou esa visita, quen eran as personaxes. Como vedes, casi todas as fotos hasta os anos 90 nos dan a mesma imaxe do monumento, probablemente porque estaba ese peche de finca que impedía fotografiar claramente o monumento desde diante, desde a entrada originaria. Valle tuvo aquí unhas frases gloriosas, no? É a primeira vez que se nos fala dunha lousa que había cerquiña do monumento, donde di que había grabados ciervos o renos, e o comentario de Valle, o ver que esa lousa e o dolmen di que isto é un triángulo sagrado. Aquí sin duda estuvo el área de los sacrificios humanos. Tamén sabemos, polo que nos conta a ver si sempre me olvido. O cronista oficial de García Bayón, perdón, o cronista oficial de Ribeira, tamén sabemos que Valle Inclán gustaba moito de subir acima do monumento e arengar como se fose un druida ou algo así. E chegamos a 1927, a primeira publicación do monumento, realizada por Fermín Buzabrei nos arquivos do Seminario de Estudos Galegos. É a primeira publicación arqueolóxica de Fermín Buzabrei, e aquí se ve que aínda non entendía moi ben os monumentos, non aparece figurada as lousas do corredor, e vemos unha primeira grafía, unha primeira planta e corte relativamente realista, porque existe esta diferencia de cota entre o interior e o exterior do monumento cando facemos un corte por aí. Aparecen publicadas por primeira vez, porque a fotografía anterior realmente de Valle Inclán nunca foi publicada, que eu saiba. Aparece a primeira foto do dolmen e aparece esta fotografía na que se ve o dolmen por aquí e a situación, por fin, desa lousa da que publica tamén os dibuxos. A lousa estaba donde actualmente está o aparcamento. Non temos moi clara constancia de cando desapareceu, pero debe ser entre os anos 50, máis ou menos. Se reutilizou para facer pedra, desfixos en pedra para facer o cierre, creo que do adro dunha igrexa por ali cerca.
Ainda que publicado no mesmo ano, probablemente o artigo anterior é un pouco anterior a este, temos a segunda publicación do monumento, donde Bouza Brey esta vez colabora con Florentino López Cuevillas, e donde xa aparece por fin reflexado o corredor, como vos dicía, solo dúas lousas, porque a terceira estaba debaixo dese peche de finca. Aquí nos falan por primeira vez dunhas esculturas que os investigadores consideran antropomorfos. Estas esculturas teñen sido despois postas en dúbida por outros investigadores e realmente o máis probable que sexan marcas de canteiro. Son esta marca que vedes por aquí e algunha máis que se ve por aquí. Son marcas de canteiro que fixeron para extraer partes da pedra e coller pedra para utilizar en outras partes. E así chegamos a 1975. 1975 supón unha inflexión para o monumento porque é comprado pola Diputación da Coruña. Este acto que probablemente salvou o monumento ou o salvou de unhas agresións maiores, desgraciadamente tamén supuxo novas agresións porque non se contou con arqueólogos para a hora de comprar o monumento e compraron unha finca que non teña nada que ver co que era a dimensión do túmulo. Esta foto de 1975, polo menos está publicada en 1975, polo tanto é un pouco anterior a esa data, e nos volve a representar outra vez o dolmen non pola entrada, sino polo lateral. Esta foto tamén é anterior á actuación da Diputación. Esta é a finca que comprou a Diputación da Coruña. O túmulo aproximadamente sería así, co cal quedou unha boa parte dela, del fora da finca, e comprou, digamos, dúas pequenas fincas e un corredor de acceso para permitir a chegada ao monumento desde a pista próxima, que era esta de aquí. En 1984 procede a unha primeira delimitación o que algúns incluso chegarían a decir puesta en valor entre comillas, como comentaba antes Felipe, do monumento, que é a creación deste cierre, que se fixo ao mesmo tempo para os outros dos dolmenes que marcara a Diputación, Cabaleiros e máis Dombate, e que afortunadamente a xeitos foi o último en facerse. Se lles debían estar acabando os cartos porque non acabaron por completo. De feito, nesta zona simplemente chantaron unha serie de pedras para delimitar o que é a propiedade da Diputación, e contra o que sucedía en Dombate, por exemplo, o muro na maior parte da finca non ten zapata de formigón, sino que estaba directamente pousado. Cando desmontamos no ano 2003, isto é a situación despois de desmontar, sin facer absolutamente nada. Non tiña zapata, ni siquiera se escavaron a zanxa, simplemente se pousara sobre a terra, co cal, polo menos, nalgúnas zonas permitiu que non se alterase moito o monumento, noutras non tanto. Pero claro, facer accesible o monumento e ter seguido sinalizado, ainda que ten axudado na súa conservación e probablemente gracias a iso o conservamos como hoxe o conservamos, tamén ten provocado, desgraciadamente, a aparición de novos atentados. A xente que non é consciente do que fai, ou que simplemente lle importa un bledo, empeza a facer cousas como acampadas, había pequenas fogueiras sobre a superficie do túmulo, ou incluso lumes no interior da cámara que producen estos desconchados e que alteran por completo a pedra, e que eso de aí xa non sae, a non ser de que quites un trozo de pedra, o cal non vamos a facer, evidentemente. Aí tedes un detalle. No momento en que a Diputación comprou o monumento, se estaba xenerando un bosquete de carballos, e mesmo se acababan de plantar un eucaliptal. Eses eucaliptos non se cortaron, e esas raíces se están e se siguen extendendo por todo o monumento, alterando a súa superficie. Son dos grandes eucaliptos, que son estos que tedes aquí na actualidade, un terceiro xa se cortou, pero estas raíces están alterando por completo o monumento. Os vándalos que chegan aquí e fan estas pintadas que non podemos remover por completo, porque senón nos estamos levando a pedra, e que por moito que limpemos, aínda se siguen vendo. Isto xa é varios anos despois da acometida a limpeza desa pedra, e non se pode quitar máis, porque senón directamente nos vamos a comer a pedra. E, bueno, e por suposto, me olvidei, deime conta agora pensando que non vos metín unha fotografía de algo que ten sucedido, e é que a xente, cando chega, o primeiro que quere é fotografiarse no cubierto do dolmen. Fernando Carrera, na súa tese, comenta que chegou a ver 17 persoas subidas na cuberta do dolmen. Isto
isto é un perigo porque é demasiado peso para o que non está concebido o monumento, que está apoiado actualmente solo sobre 3 pedras, sobre puntos moi pequenos e que se están mínimamente, pero hai estalladuras, hai unha tensión aí, e se nos subimos ao monumento estamos volvendo a alterar máis. Máis agresións como a grabación deste peixe que se produce no ano 97, se non recordo mal, e este surco de aquí, outro acto vandálico. E no 2002 a Diputación da Coruña decidiu a compra do resto das parcelas do contorno do monumento, son estas de aquí, para crear un espacio bastante amplo. Isto é como estaba nese ano 2002, xusto despois de cortar o eucaliptal que se estendía. Toda esta zona era un eucaliptal e esta zona de aquí é o bosquete de carballos que aínda se conserva. No momento da compra se cortou o eucaliptal, se secaron os eucaliptos, aínda que siguen ali os dos que están máis próximos ao monumento, e se procedeu a reordenar o monumento. A idea foi crear un aparcamento, ordenar o aparcamento. A verdad que hai a xente que non lle pode parecer unha actuación demasiado bestia, no sentido de que é demasiado unha actuación casi dun medio urbano, pero tens que pensar que aquí en verán hai un movimento de coches moi importante, sobre todo a certas horas do día, co cal é unha actuación en ese sentido que eu considero que está bastante ben feita, que non a diseñei eu non son responsable do diseño, e por parte do arquitecto con moi bo criterio se pretendía crear un camiño que levase directamente máis ou menos para acceder ao monumento e enfrontalo pola súa entrada original. Durante a actuación, como vos dicía, fixemos unhas sondaxes arqueolóxicas en todo o contorno do que iba a ser o novo cierre do recinto, e fixemos un control arqueolóxico de todas as remocións de terras. Aquí realmente só se rebaixaron 15 centímetros, 20 centímetros, ni siquiera. Non apareceu nada en todas as sondaxes arqueolóxicas, excepto gabias relacionadas co cultivo, que constatan o que vos dicía, que todo isto era unha zona de cultivo moi intensivo, e constatamos, algo que non vos contei, que antiguamente por toda esta zona discurría unha especie de canle, de rego non, perdón, un regato, un pequeno regato, porque a potencia estratigráfica nesta zona era moitísimo maior que no resto. Non se fixeron estudios adafolóxicos, ainda que probablemente algo que sería moi interesante de cara a investigar como foi o contorno do monumento no pasado, pero está claro que a paisaxe na prehistoria non era realmente moi parecida a que vemos hoxe na actualidade, polo menos por mor da presencia deste pequeno regato, mellor. Únicamente localizamos en superficie estas dúas pezas, o idoliño que vos amosaba antes, un fragmento de lámina, e esta lasca na pista, no camiño de acceso ao monumento, que o que nos indica é o que vos dicía, que o monumento ten sido moi alterado polos procesos de cultivo e que, bueno, que non está tan ben conservado como podemos pensar a priori. Isto é o resultado da actuación, a zona do aparcamento, o muro e la finca, o contorno da finca. Tamén se sementaron, se poñeron novas árbores máis tradicionais, e esta é, digamos, a nova pista de acceso. Que pasou? Que esta pista seguía existindo. Cando entras pola porta, ves o monumento claramente desde aquí, co cal a xente, en vez de dar o rodeo, evidentemente opta pola directa. E isto é o que pasa na actualidade. O camiño está prácticamente coberto de erva e o camiño perfectamente accesible. É así. Se queremos que a xente vaya dando pequeno rodeo, probablemente igual hai que facer unha pequena actuación, aparte de sementar erva e tapar por aquí, probablemente igual plantar algún tipo de arborado para que a xente non vexa o monumento no momento en que chegue. É algo que igual cara ao futuro debería plantexar. Bueno, aquí tedes o camiño completamente sepultado pola erva e, bueno, aproveito coa, desgraciadamente, a última acción vandálica, que a forma de saludo sirve para despedir esta miña conferencia. Moitas gracias a todos.